Bruno leva pouco tempo na empresa, pero bueno. Bruno dice que quere cobrar de acuerdo á súa categoría, quere cobrar de acuerdo ao que el vale. Xa mo dixo 1000 veces, pero é que ao menos non lle podo pagar. Por convenio. Que che iba a decir eu? Sí. As luces? Atopamos as luces, están no camión xa. Meter as luces están no camión xa. Todas? Están todas, sí. Contástelas? Contaste las luces? Se contei as luces? Sí. No. Pois hai que contalas, Antonio. Como vamos contar as luces? Si son X millóns de luces. X millóns no, Antonio. Son 12 millóns de LEDs. Non X millóns, son 12. Pois se xa as contou usted, xa está. Non os contei eu. Tenes que contar usted, pero ten que haber 12 millóns de LEDs. Pero que eu non sei, non creo nin que sepa contar hasta 12 millóns. Pero quen vai contar eso, Dios mío? Esos son cifras que se dicen cifras aproximadas. É como se dice, en España viven 50 millóns de personas. Quen non sabe? Quen vai polas casas preguntando canta xente vive?